Historia da lingua galega. A nosa terra. Xosé Ramón Freixeiro Mato. Anxo Gómez Sánchez. Eu son a lingua galega, idioma en que estades a ler agora mesmo. Vouvos contar a historia da miña vida, unha vida longa, chea de grandes momentos, mais tamén de circunstancias adversas. A que algunha vez vos fixestes preguntas como estas: de onde ven a lingua que falo? Houbo algunha época en Galiza en que non se falase máis que galego? Por que hai nenos nacidos en Galiza como a min que non falan galego? Proveño dunha familia de alta estirpe. O meu pai é o latín. E teño varios irmáns. Un deles é melgo, o portugués. Mais tamén outros como o catalán, o castelán, o francés, o italiano, etc. En min está sintetizada toda a historia e a personalidade do pobo a que pertencedes. E podemos afirmar que Galiza só existe desde que eu existo. Nacín con vosos devanceiros, con vos cosigo a vivir e con vosos fillos continuará a miña existencia. Onde coñeceredes como fun a lingua normal de Galiza durante 700 anos. O reino de Galiza no século IX.
de como o castelán penetrou no meu territorio. Como vistes anteriormente, as linguas vulgares ían alcanzando o seu rango oficial gracias ao apoio das Cortes Reais. A miña irmá castelá será impulsada polo monarca Fernando III e o miña xémea portuguesa polo rei Alfonso III. Mais eu, ao igual que a Galiza, orfa de rei, non contarei con ningún apoio. Debido á vinculación cada vez maior de Galiza coa Coroa de León e Castela xa desde Fernando III, os monarcas utilizarán o castelán para se dirixiren aos galegos. Será o rei Alfonso X quen consagre o uso do castelán como lingua oficial da súa corte, utilizándoa en exclusiva na súa relación con Santiago.